Beneficios da fisioterapia precirúrxica. Ninguén discute xa os beneficios da fisioterapia tras unha intervención cirúrxica, cando do que se trata é de que o organismo do paciente recupere a forza, o movemento e a funcionalidade. Pero, en cambio, aínda non damos suficiente importancia ao proceso que debería comezar antes da cirurxía, porque, canto máis preparado teñamos o corpo, máis rápida será a recuperación. Hoxe en día a maioría de cirurxías son programadas, e é xustamente durante o período previo cando deberíamos consultar co fisioterapeuta sobre os exercicios e tratamentos que podemos realizar antes de que chegue o día de entrar ao quirófano. Exactamente igual que facemos coas clases de preparación ao parto. O obxectivo da fisioterapia precirúrxica é que o paciente chegue á operación nas mellores condicións posibles de mobilidade, elasticidade, forza e circulación. E a actividade física terapéutica é o tratamento por excelencia, adecuando sempre a condición física e a tolerancia á dor de cada paciente. Os profesionais sanitarios poden dar pautas de exercicios de conciencia corporal e propiocepción, que serán os exercicios que faremos despois da intervención para axudar a recuperar a normalidade funcional e, por tanto, canto máis os practiquemos, máis fácil resultará o postoperatorio. E o que estamos a dicir non é exclusivo das lesións do sistema musculoesquelético, senón que tamén en cirurxías cardiorrespiratorias, en transplantes e mesmo previamente a cirurxía dun cancro. Así que se tes que operarte, consulta o teu caso cun profesional da fisioterapia para saber cales son as túas opcións de tratamento previo. Porque lembra, canto máis forte se atope o organismo, menos costará recuperarte.